60 desempregados incomodan a moita xente, 5.477.780 empregados incomodan moito máis. Vin o anuncio pola rúa nos cartaces e dixen, bueno, e como tiña tempo para vir e era unha experiencia nova, por eso me anotei. Por mediación dunha amiga que me chegou a información e nada, para conocer xente e salir un pouquiño do campo meu que é a música e meterme un pouquiño no teatro que tiña moita curiosidade. Se 14 nais de familia numerosa incomodan a moita xente, 15 nais de familia numerosa incomodan moito máis. Vi unha convocatoria en internet, eu veño de Vigo e digamos que é un reto. Parece un proxecto fantástico, calquera cousa que sexa colectiva, comunitaria, pois encántame o teatro comunitario e vin a oportunidade para poder participar. Eu apunteime porque agora mesmo teño un contrato fixo descontinuo e non teño temporadas en que non traballo e entón quero ocupar o tempo en facer cousas novas. Encanta máis performance e porque con isto é un teatro vivo, que é para dicir algo e nun momento no que fai falta. Si 80 clones pasan al lado oscuro y incomodan a mucha gente. 81 clones que pasan al lado oscuro incomodan mucho más. Sí, 63 nais de 6 fillos, divorciadas, autónomas e sen axudas, incomodan moita xente. Si 56 pensionistas da zona de Santiago e arredor esperando por un local para poder bailar os domingos pola tarde incomodan. Se 96 artistas multidisciplinais, sen disciplina, especializadas no traballo basura, pero no paro agora mesmo, e que non entenden por que ten que sair nas últimas, cando está clarísimo que debería ser a primeira, incomodan a moita xente. No Atlas o que pretendemos, eu acho que é conseguir fazer o cruzamento entre a arte e a vida. É uma tentativa de juntar pessoas para nós artistas estarmos mais próximos da sociedade onde estamos inseridos e fazer com que a sociedade onde estamos inseridos se aproxime mais da obra de arte. 46 psicólogas en paro, as que a xente lle di: ai, eres psicóloga, joder, pois estás ben tarada. Incomoda moito máis. Je ne veux pas travailler, non, je ne veux pas déjeuner. Lo que puedo decir de diferente que encuentro de aquí y de los otros 26 lugares que hemos estado ya con Atlas, de verdad aquí no siento miedo de hablar, pero sobre todo a nivel político. Y aquí siento una garra muy fuerte en decirlo sin miedo, dando la cara, y eso impacta bastante.